O que fixemos para saber se os colorantes que se utilizan nas gominolas e nos alimentos foi coller as gominolas, por exemplo, ou unha bebida e botala nun frasco. Entón, nese frasco con auga o puxemos con unha lata calquera, a puxemos aí, esperamos 3 minutos e a puxemos a calentar. E cando se está calente, o que facemos é collemos esa lata que hai aquí e a lavamos con augas, a lavamos e logo con este produto que é hidróxido de amonio o lavamos. E se perde color como está lá, significa que o colorante é artificial, pero se a cor segue, significa que o colorante que se utiliza no produto é natural. Entón, os produtos naturais, por exemplo, aquí son máis utilizados. Por exemplo, este é zanahoria, que se utiliza para o colorante naranja. Aquí a ortiga ou outras plantas polo colorante verde. Aquí utilízase a cúrcuma, que é unha raíz e se utiliza para o colorante naranja tamén. Aquí uns produtos vermellos, como son a berenxena e outros produtos rojos, para os produtos rojos. E aquí que é a cochinilla, que se utiliza para ter produtos colorados e natural tamén. Todos estes son naturais.